Nosa actividade consiste en realizar unha serie de obradoiros de mensaxería instantánea que duran 3 días e o último día facemos unha quedada virtual con xente de outro concello que está a desenvolver a mesma actividade. Durante esa quedada virtual facemos un pequeno xogo baseado nas letras galegas na que cada equipo elixe unha serie de autores das letras as que se lle homenaxeara ese día. Un equipo ten que intentar averiguar o autor que elixiu o outro e, bueno, así, e despois o outro o autor que elixiu o primeiro. Ten varios obxectivos. Por unha banda, abrirlles novas posibilidades coas novas tecnoloxías, porque hai xente que xa sabe un pouquiño, ou ben xa fixo obradoiros de iniciación ou xa viña pois, cuns coñecementos básicos, e darlles unha oportunidade para facer algo novo que a vez lles sirva para afianzar os coñecementos que teñen. Por outra banda tamén, pois, bueno, en concreto da mensaxería instantánea, pois que vexan que é unha posibilidade de comunicación barata, que lles permite pois iso, comunicarse con xente, ademais pois como mandar ficheiros, por exemplo, pois os beneficios que lles aporta, aparte de coñecer novas aplicacións das novas tecnoloxías e poder comunicarse coa xente, pois tamén unha boa oportunidade para coller máis soltura escribindo, por exemplo, movéndose polas ventás e simplemente manexando aplicacións, porque como están entretidos falando, pois olvidan un pouco do rato do teclado do que están facendo, non? E realmente se soltan e, bueno, penso que iso lles axuda moito a afianzar os coñecementos que xa teñen, non? Nos participantes A iniciación á informática. Un pouco de blog, de internet, messenger, correo electrónico. A nada, moi ben, o levou bastante ben, creín que non me iba a encontrar tan solta e para miña satisfacción personal, posto que desto non penso vivir. <laughs> É un pouco para pasar o rato e a matarlle o gusanillo ao meu fillo, que foi o que me meteu nesto.